El Partido Popular visitaba anoche la Asociación de Vecinos de Mariña Mansa para pedir el voto en las elecciones europeas del 7 de junio. El portavoz en el Concello, Enrique Novo, aludía a las altas cifras de paro que se registran en España. Portugal ten o 7,5% de xente no paro e Francia cerca tamén do 7%, pero nós estamos hoxe no 18%. E iso é insostenible, señores. Iso non pode durar máis tempo. Por su parte, el presidente provincial, José Luis Baltar, aludía a la importancia de estas elecciones y recalcaba la necesidad de ir a votar para ser fuertes en Europa. Que calquera me pode dicir, bueno, pero eso de Europa, que nos importa a nós, se ademais nin coñecemos os candidatos, se ademais eso é alá moi lexos, se ises que ten que ver nós para que nos metemos rises cinglados. Pois sí que nos temos que meter. E sabedes por que nos temos que meter? Porque a maioría das disposicións que nos afectan a todos os españoles e os galegos tamén salen de Europa. Por eso hai que ter un partido forte ali. Hai que ter un partido que loite por os intereses dos nosos gandeiros, dos nosos labregos, da nosa industria, da nosa pesca, de todo o que é noso.